Rianxo chora pola morte de Xosé Romero, fundador do mítico grupo Os Rosales de Asados. Esta tarde celebrábase o seu funeral na igrexa de Santa María de Asados, para posteriormente proceder a darlle sepultura aos seus restos mortais no propio cemiterio parroquial. O famoso gaiteiro tiña 91 anos de idade. Foi mestre de numerosos gaiteiros que hoxe fican un pouco máis tristes pola nova do seu falecemento. Dende aquí o noso máis sentido pésame, en especial a súa dona, Maruxa Miguéns, que o acompañou ao longo de toda a súa vida polos múltiples concertos e actuacións dos Rosales. Quedámonos co recordo da súa música e a súa inseparable gaita.